Hoxe chegámonos ata o Museo de Pontevedra para descubrir todas as exposicións que están dispoñibles neste espazo, pero tamén para dar a coñecer todos os eventos culturais que poderedes desfrutar esta fin de semana. Así que, como sempre, estade ben atentos porque comezamos. Con esta exposición que está disponible no Museo de Pontevedra. Trátase de Novos Valores 2018. O sexto edificio acolle nestas salas proxectos artísticos dos 4 gañadores do certame Novos Valores 2018. Unha exposición na que Natalia Gutiérrez, Noela Cabelo, Branca Nieves e Lois Búa plasmaron todo o que aprenderon grazas ás bolsas de creación artística da Deputación de Pontevedra. A mostra estará disponible no Museo de Pontevedra ata o 17 de novembro. E outra das exposicións que poderedes visitar tamén no Museo de Pontevedra é Galaicos, un pobo entre dous mundos. Galaicos continúa disponible no Museo de Pontevedra. O obxectivo desta mostra é dar a coñecer o patrimonio arqueolóxico e cultural de Galicia e máis concretamente da nosa provincia. Esta exposición achega a historia da nosa comunidade entre dúas épocas, o crepúsculo da Idade de Bronce e o século VI. Ademais, funciona como un nexo de unión entre o Atlántico e o Mediterráneo. Na mostra hai obxectos arqueolóxicos orixinais e emblemáticos e ofrece información sobre algúns xacementos da nosa provincia. Ademais, a exposición divídese en 5 ámbitos cronolóxicos e conta con máis de 60 pezas. Galaicos, un pobo entre dous mundos estará disponible no sexto edificio do museo ata 2 de febreiro. E na capital da provincia, en concreto no Pazo da Cultura, están tamén disponibles outras dúas mostras. Por unha banda, na beira do río, Diálogos na pintura e por outra, Kaiku na fronteira de papel. A primeira mostra é na beira do río, Diálogos na pintura. Esta exposición está feita por Amelia Palacios e Álex Vázquez. En ela, ambos artistas fan unha homenaxe a Pontevedra. Pai e filla teñen dous xeitos diferentes de pintar. Álex Vázquez enche os cadros de enerxía, mentres Amelia Palacios o fai con grises e cunha gama de cores que mostran melancolía. A exposición estará disponible no Pazo da Cultura ata o 17 de novembro. E outra exposición que tamén estará disponible ata o 17 de novembro no Pazo da Cultura é Kaiku na fronteira de papel. A metáfora e a poética desta mostra de Xacobo Meléndez sitúa o público fronte á dureza dun discurso no que os procesos migratorios son a base. Esteas cruéis que miramos cada día cunha abraiante normalidade, pero nas que se agochan proxectos de vida devastados pola propia sociedade actual. Esta fin de semana é a última para visitar dúas mostras nas Rías Baixas. A primeira está disponible no Pazo Provincial, Sempre Marzo. A exposición Sempre Marzo reúne unha selección das obras de 33 artistas galegos. Nelas ponse de manifesto o seu compromiso co feminismo a través da plástica e da poesía. A mostra conta con obras artísticas orixinais e cunha selección de poemas manuscritos que estará disponible no Pazo Provincial ata o 7 de novembro. Outra das exposicións que poderedes visitar esta fin de semana por última vez é Rompe, Soga en Igualdade, que está disponible en Redondela. Esta mostra reivindica a igualdade entre homes e mulleres e a concienciación social visualizando a posición da asimetría e discriminación da muller nas distintas sociedades. A exposición creada por Isabel Blanco e Irene Silva está representada polas famosas bonecas Barbie. Con este proxecto recalcase a importancia do xogo para a educación, para a transmisión de valores e para a formación dos máis pequenos. Rompe, Soga en Igualdade pode visitarse no Auditorio de Redondela ata o 3 de novembro.
Pasamos a Vila García, ali continúan dispoñibles 6 exposicións. Comezamos cos que poderedes visitar na Casa da Cultura. A primeira exposición que poderedes visitar na Casa da Cultura de Vila García é Pottermanía, o mundo máxico de J.K. Rowling. Esta mostra chega ao público o fascinante mundo de Harry Potter a través de reproduccións oficiais e de obxetos de coleccionismo, dende as vasollas voadoras á pedra filosofal, pasando polos traxes da saga, variñas máxicas ou pocións. O universo de J.K. Rowling estará dispoñible ata o 24 de novembro. Outra das exposicións dispoñibles neste espazo é V de Vendetta. Esta mostra fala da perda de liberdade e de identidade do individuo cando se ve inmerso nun mundo hostil, frío e totalitario. Unha oportunidade única de desfrutar da exposición original de V de Vendetta. A mostra estará dispoñible ata o 5 de novembro. Na Casa da Cultura tamén poderedes descubrir esta exposición. Gravidade Cero conta con máis de 70 modelos a escala de filmes e series como Star Wars, Star Trek, Una odisea del espacio ou Guardianes de la Galaxia. A mostra permanecerá en Vila García ata o 24 de novembro. E por último, na Casa da Cultura está tamén dispoñible a mostra Seres máxicos de Galicia e Onda Topalos, unha exposición didáctica que amosa a riqueza do noso excepcional acervo mitolóxico, achegando aos asistentes os seres máxicos máis destacables que habitan en Galicia. A mostra estará tamén aberta ao público ata o 24 de novembro. Continuamos en Vila García, pero pasamos das exposicións que estaban dispoñibles na Casa da Cultura as que poderedes visitar no auditorio. A primeira é Patola Ti, unha exposición que achega a arte a través da mirada de diferentes mulleres. Nesta mostra, fronte ao papel de coidadora e de musa, reivindica o seu papel de creadora. Patola Ti estará dispoñible no auditorio de Vila García ata o 5 de novembro. E tamén ata o 5 de novembro estará dispoñible a mostra Conan Pinceis Bárbaros, unha exposición que está tamén enmarcada no Festival Internacional de Cine e Banda Deseñada de Vila García e que homenaxea a creación de Robert Howard. Enmarcado no Festival Internacional de Cine e Banda Deseñada de Vila García, esta fin de semana poderedes desfrutar da programación de curtas. O curtas a chegar esta fin de semana a Vila García diversas citas cinematográficas. Tamén haberá unha zona de videoxogos e xogos de mesa, unha feira de artesanía e obxetos curiosos e diferentes obradoiros. Toda a programación a podedes encontrar na web curtas.org. O Auditorio Sede da Fundación de Pontevedra acollerá mañá o espectáculo de La Flauta Mágica. La Flauta Mágica é unha obra de carácter fantástico na que Mozart volcou todos os seus ideais sobre a amizade, a sabedoría e a verdade. No plano musical, esta peza non só representa unha nova concepción operística de Mozart, senón que tamén transmite elementos precursores de tendencias que se acabarían consolidando ao cabo de case 100 anos. O espectáculo representarase mañá ás 6 da tarde no Auditorio Sede da Fundación de Pontevedra. Rematamos a senda cultural con música. A Sala Carma de Pontevedra colle mañá o concerto de Atención Tsunami. O grupo madrileño fará desfrutar ao público cos seus últimos álbums, en concreto co publicado este mesmo ano, Ultra. A cita será mañá na Sala Carma ás 10 da noite. E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres, pero atentón, non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.